Galicia xa está posicionada como un destino de referencia nacional e peninsular no turismo deportivo, activo e de natureza, e ten agora o reto de promocionarse tamén como un destino sostible e accesible. Este foi o fío condutor da primeiro bloque do 6º Congreso Internacional sobre Turismo e Deportes por Tour Galicia que comezou hoxe. Unha das connotacións que pode influir nesta longevidade pois está esa actividade física propia dos nosos paisanos, sobre todo da zona rural, que andan a cuidar as súas cabras, a cuidar as súas hortas, están sempre activos, están en actividade física. Temos unha ruta como é o Camiño de Santiago. Temos cantidade de espacios da nosa xeografía que sirven de base para ese deporte activo, ese atractivo que ten este turismo que combina ca actividade física. Temos rutas de sendeirismo, temos sitios para facer parapente, temos sitios para facer escalada, temos sitios para facer piragüismo. O bloque de turismo accesible incluiu unha mesa de debate na que participaron representantes da Fundación Enki, Portugal Accessible, Quan Consulting, Galicia, Destino Sostible e da Asociación Galega de Empresas de Turismo Activo, AGETAN. O turismo deportivo é moito máis que unha tendencia, é un motor económico, é unha ferramenta de desestacionalización e reequilibrio territorial de primeira orde. Permite que os nosos visitantes non só coñezan a riqueza cultural e patrimonial dun destino, senón que o vivan dunha forma activa, saudable e profundamente conectada coa natureza e a idiosincrasia do lugar. E nesta visión, Ourense ten moito que decir. Tamén se falou do financiamento deportivo en eventos e o foro de concellos activos. Ademais das ponencias do Congreso, esta cita contará cunha pequena área expositiva onde participan entidades públicas e privadas vencelladas ao turismo activo e ao deporte.